He pasado a ser el ídolo de los azerbaiyanos en Perú. Está bien, porque vos vas a tener que ir para allá. Sí, pero ya no. A ver, como no caigan los 12 puntos en la comisión. Como no baje algún alumno de arquitectura. Mira, moi bo día a todos e a todas, benvidos e benvidas á sesión ordinaria deste Pleno Municipal. Saudamos a todos os membros da Corporación, personal municipal que nos acompaña, xornalistas acreditados e tamén as persoas que nos siguen dende a tribuna do público e aqueles que o fan a través do streaming. Como cada pleno ordinario dende o 14 de setembro de 2015, onde se aprobou por unanimidade unha moción conxunta sobre a violencia de xénero, imos iniciar este pleno ordinario agardando tantos minutos de silencio como persoas fosen asesinadas polo machismo dende o anterior pleno. As cifras oficiais de asasinatos machistas desde o pleno ordinario do 1 de outubro de 2020 ao pleno do 5 de novembro ascenden a 3. Infórmase igualmente que no total do ano 2020, ata a data deste pleno, as cifras oficiais de asasinatos machistas, mulleres, fillos e fillas é de 42 e o número de menores orfos e orfas menores de 18 anos é de 17. As 3 mulleres asesinadas dende o pleno de 1 de outubro son as que a continuación se relacionan. O 25 de setembro de 2020, unha muller de nome e apelidos descoñecidos de 41 anos en Cádiz. O 15 de outubro de 2020, a vive Ismael Emín, de 34 anos, en Calviá, Mallorca. O 2 de agosto de 2020, confirmada o pasado 29 de outubro, Yolanda Zamorano Álvarez, de 27 anos, en Barcelona, quen deixa 2 nenas menores. Por favor, solicito aos membros de corporación que nos poñamos en pé para agardar 3 minutos de silencio.
Moitas grazas. Asunto número 1, señor secretario. Comunicacións da Alcaldía. Teñen como asunto a aprobación do borrador da acta da sesión plenaria ordinaria do 10 de setembro de 2020, a cal non hai obxeccións e, polo tanto, enténdese aprobada. E vou dar lectura ás 3 declaracións institucionais que se aprobarán neste pleno ordinario. A primeira delas é a declaración institucional con motivo do Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller o 25 de novembro de 2020. Con ocasión da conmemoración do 25 de novembro, Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra a Muller, o Concello da Coruña reitera o seu compromiso coa loita contra a violencia que se exerce contra as mulleres, polo só feito de os seren e contra as súas fillas e fillos, e alerta sobre os riscos que ameazan as políticas de igualdade. De forma global, estamos a vivir un momento histórico no que os esforzos para frear a propagación da COVID-19 obrigan a medidas de confinamento que puxeron e continúan a poñer en perigo as mulleres e as súas fillas e fillos e aumentan o poder e control de quen converte os fogares en lugares inseguros. É urxente combinar as medidas que buscan facer máis lenta a propagación do virus e a capacidade de resposta dos sistemas de saúde, erradicando as condutas que reproducen e perpetúan a desigualdade e protexendo as persoas que sofren as súas consecuencias. A pandemia que asola mundialmente a unha poboación asustada e inmersa na incerteza está aprofundando a brecha de xénero, tanto no uso de recursos públicos como no acceso ao emprego, o que amplía as dificultades de equilibrio entre a vida persoal, profesional e familiar e dificulta a independencia económica das mulleres. A crise sanitaria puxo de manifesto a vulnerabilidade do noso sistema sanitario de protección social. Freou as políticas transformadoras impulsadas durante a última década e puxo en risco os avances acadados en materia de igualdade. Un risco que pode obstaculizar ou facer retroceder os dereitos de igualdade acadados no noso país e repercutir negativamente os seus efectos sobre as políticas e avances de igualdade. Este desafío, como xa recolle o documento de medidas e propostas locais extraordinarias elaboradas polas Comisións de Traballo da FEMP, pasa por acadar unha forte cooperación e asociación entre gobernos e organizacións da sociedade civil que garanta que a igualdade de xénero e os dereitos das mulleres continúan na xenda política como factor esencial para nos enfrontarmos á crise da COVID-19 nun curto prazo e como elementos clave para favorecer a recuperación social, económica e sanitaria de todas as persoas a nivel global nun longo prazo. Por isto, a atención e a planificación que deben ofrecer os gobernos estatais, autonómicos e locais debe incorporar a perspectiva de xénero e ser, ademais, unha resposta coordinada, directa e efectiva para todas e todos que incida especialmente nas mulleres e nas nenas. Neste contexto, as administracións públicas e os seus gobernos deben garantir a continuidade na prestación de servizos e poñer en marcha solucións innovadoras que garantan unha resposta coordinada e integrada que protexa os dereitos humanos e a seguridade e recuperación das vítimas do machismo. Para isto, dende o Concello da Coruña, invitamos a todas as entidades locais a se adheriren a esta declaración e sumámonos a todas as voces que claman por un futuro en igualdade. Alertamos sobre o perigo das políticas de illamento e confinamento que supoñen un aumento dos niveis de violencia doméstica, sexual e de xénero, polo que requiren unha meirande protección. Reivindicamos o determinante papel transformador dos gobernos locais durante e despois da crise da COVID-19 á hora de construirmos economías e sociedades máis igualitarias, inclusivas e sustentables. Lembramos que compre garantirmos que a igualdade de xénero e os dereitos das mulleres continúan na axenda política como factor esencial para facer fronte á crise da COVID-19 nun curto prazo e como elementos clave para favorecer a recuperación social, económica e sanitaria de todas as persoas a nivel global nun longo prazo. Defendemos a necesidade de promovermos accións globais consensuadas que garantan a continuidade das políticas dirixidas a eliminarmos as normas sociais discriminatorias e o reforzamento dos programas de prevención e loita contra a violencia de xénero. Reclamamos unha resposta coordinada que integra a perspectiva de xénero como fío conductor ou deseño das solucións que freen a crise económica e social orixinada pola COVID-19. Demandamos implementar proxectos e programas locais que garantan a igualdade de xénero no emprego e o apoio ao espírito empresarial das mulleres, como medidas para preservar a súa independencia económica e previr a violencia de xénero. Manifestamos a nosa preocupación polas altas taxas de emprego temporal das mulleres que, xunto coa destrución e a caída do emprego, advirten dun perigoso aumento da brecha de xénero.
Denunciamos a carga que supoñen para as mulleres as situacións de confinamento selectivo no ámbito escolar e con respecto ás persoas dependentes e as consecuencias que poden ter para desenvolveren dun xeito óptimo a súa carreira profesional, xerando novas formas de violencia social cara a elas baseadas na reprodución de roles sexistas. Ratificamos o noso compromiso co Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero e lembramos a necesidade de continuar avanzando no seu desenvolvemento. Exiximos a transferencia dos fondos asignados para o exercicio de 2020 como medio para garantirmos a continuidade da senda de traballo comezada. A segunda das declaracións a que vou a dar lectura é a declaración institucional do Concello da Coruña a favor do cesamento da violencia no Alto Karabaj. O conflito territorial entre Azerbaixán e Armenia, que persiste dende hai máis de 30 anos polo control do territorio do Alto Karabaj, sofriu un recrudecemento nos últimos meses cando as Forzas Armadas de Azerbaixán, co apoio de Turquía e de tropas mercenarias e milicias islamistas, iniciaron unha ofensiva contra a República de Artsakh, con ataques indiscriminados que produciron numerosas vítimas na poboación civil. Con esta intervención militar, Azerbaixán vulnera o chamamento da ONU do 23 de marzo de 2020 ao cesamento do fogo. O Concello da Coruña, a través desta declaración institucional, expresa a súa solidariedade coa poboación armenia vítima desta agresión e condena o uso da forza e a vulneración dos dereitos humanos. O Concello da Coruña apela ao inmediato cesamento do fogo e ao inicio de negociacións pacíficas que contribúan a unha desescalada da violencia na zona, apoiando unha solución dialogada en concordancia cos principios de dereito internacional. E a última das declaracións é a proposta de declaración institucional sobre a situación de Alu Ibérica. A defensa e conservación do noso tecido produtivo industrial, inmerso nun preocupante proceso de declive, torna aínda máis necesaria logo do impacto causado na nosa economía pola crise da COVID-19. Esta crise demostra, entre as súas múltiples leccións, a maior resiliencia das economías nas que o sector industrial conserva aínda un peso relevante, a súa maior capacidade para conservar emprego e para producir os bens necesarios. A produción de aluminio na Coruña é unha actividade viable económicamente e mesmo rendible, aínda a pesar dos erros na xestión que deron lugar á falta de subministros que provocou o paro temporal da fábrica. En 2019, o peche das factorías de Alcoa na Coruña e Avilés foi evitado grazas á forte mobilización do seu cadro de persoal, que foi quen de obrigar a empresa a procurar un novo propietario, como así foi coa súa venda ao grupo Parter Capital, constituíndose como Alu Ibérica. Pois ben, só 8 meses despois da súa venda, o pasado 15 de abril, soubemos da nova venda da factoría coruñesa ao Grupo Riesgo, unha operación da que non foi informado en ningún momento o seu comité de empresa. Actualmente, o novo titular da planta, o Grupo Riesgo, segue a incumprir os seus compromisos no mantemento das instalacións e aboca aos seus 320 traballadores a unha nova situación de alarma en relación ao futuro da fábrica. É necesario lembrar que tanto a Xunta de Galicia como o Goberno do Estado suscribiron no seu día un compromiso de tutela cos traballadores de Alcoa para asegurar o mantemento dos 700 postos de traballo que estaban e volven estar en risco. As administracións non poden ficar de brazos cruzados mentres asisten ao peche encadeado de distintas industrias nun momento no que o aumento do desemprego torna aínda máis urxente conservar e defender o escaso tecido industrial que aínda nos resta. Por todo o anterior, o Pleno do Concello da Coruña acorda por unanimidade. Primeiro, solicitar ao Goberno central e, en concreto, ao Ministerio de Industria que cumpra co seu compromiso de auditar a situación económica e fiscal de Alu Ibérica, a antiga Alcoa, na Coruña. Segundo, solicitar tanto á Xunta de Galicia como ao Goberno central que auditen o proceso de traspaso de Alcoa ao fondo suízo Parter e, posteriormente, ao Grupo Industrial Riesgo, de forma que se determine se as operacións de traspaso vulneraron os acordos acadados. Terceiro, apoiar as reivindicacións dos traballadores ante os reiterados incumprimentos por parte do Grupo Riesgo das súas obrigas en materia de emprego e produtividade e, máis en concreto, apoiar a intervención desta fábrica por parte do Estado. Ben, moitas grazas. Seguimos co asunto número 2, señor secretario. Ter coñecemento da renuncia de don Xao Varela Gómez á condición de concello desta corporación municipal. Moitas grazas. Asunto 3.
Ter coñecemento da adquisición da condición de conselleira non adscrita de doña Mónica Martínez Lema e supresión do Grupo Mixto. Moitas grazas. Asunto 4. Ter coñecemento da designación de representantes do Grupo Municipal da Marea Atlántica nas comisións informativas. Grazas. Asunto 5. Ter coñecemento do cambio na portavocía do Grupo Municipal do Partido Popular. Grazas. Asunto 6. Ter coñecemento do acordo da Xunta de Goberno Local de 9 de setembro de 2020 relativo á modificación da delegación de atribucións da Xunta de Goberno Local en áreas de goberno e órganos directivos. Número 2, ter coñecemento dos seguintes decretos da Alcaldía. Decreto 5.801/2020 do 4 de setembro de retribucións de Mónica Martínez Lema. Decreto 5.863/2020 do 8 de setembro de adaptación das atribucións á reestructuración das áreas de xestión política. Decreto 5.749/2020. Decreto 5.864/2020 do 8 de setembro de firmas en decretos na transición de delegacións de área. Decreto 6.524/2020 do 6 de outubro de determinación da estructura da Administración Municipal Executiva e o número de órganos que a conforman. Moitas grazas. Asunto número 7. Comparecencia en procedimento ordinario 4.109/2020 promovido pola Autoridade Portuaria da Coruña contra a aprobación definitiva da modificación puntual do Plan Xeral de Ordenación Municipal da Solana a Coruña. Moitas grazas. Neste asunto do que se trata é de votar a comparecencia no procedimento ordinario 4109/2020 promovido pola Autoridade Portuaria onde se solicita a interposición de recurso contra o acordo do Concello da Coruña de aprobación definitiva da modificación puntual do Plan Xeral de Ordenación Municipal a Solana de 16 de xaneiro de 2020 e competencia do Pleno, dado que o que se impugna é un acordo plenario. Procedemos, por tanto, á votación deste punto. Votos a favor. As grazas. Queda aprobada por unanimidade. Asunto número 8. Aprobación da modificación do orzamento do INCE de 2020, cuxo proxecto se aprobou na Xunta de Goberno Local do 8 de 10 de 2020. Moitas grazas. Neste asunto terá a palabra, en primeiro lugar, o voceiro do Goberno, señor Laje Tuñas, e despois haberá unha quenda de intervencións por grupo de 3 minutos, unha única quenda. Señor Laje, cando queira. Bo día a todas e a todos. Estamos diante dun modificativo do INCE. Este modificativo ten como finalidade a realización de pequenas actuacións necesarias e urxentes para o correcto funcionamento dos edificios municipais no que se están a prestar servicios de carácter cultural. Trátase dunha cantidade menor, 45.000 euros, que non suporá merma algunha de ningún outro servicio, xa que proceden do remanente líquido de tesourería, e os gastos propostos divídense en 18.000 euros para edificios e construccións, 17.000 euros para maquinaria e instalacións, 3.000 euros para equipos informáticos e 7.000 euros para mobiliarios e enseres. No Coliseo, concretamente, resulta urxente pavimentar unha parte do chan, que está en moi mal estado, así tamén como a adquisición de telóns e de mobiliario. No caso do Ágora, no do Fórum, é preciso adquirir equipos informáticos para o que é o control dos sistemas de iluminación. Trátase, como ben se pode ver, pois de necesidades de mantemento, sobrevidas e de execución urxente para o correcto funcionamento das instalacións municipais. Actuacións para as que este Concello dispón de liquidez suficiente sin afectar a ningunha outra área cunha merma de servicios. Aproveito a ocasión xa para anunciarlles que, tendo en conta a situación na que nos atopamos a estas alturas do ano, falarase con todos os grupos municipais para valorar como administrar os recursos e reorientalos, tendo en conta que se dan dúas circunstancias no INCE. Unha caída de ingresos non derivada das transferencias correntes, sino derivada, pois, lóxicamente, da reducción de aforos e tamén da venta, polo tanto, de menos entradas aos espectáculos que estiveran previstos. Por outra banda, cabe recordar que os gastos ocasionados polo que foron pequenas actuacións de festas nun ano como o que estamos, pois derivou, como non pode ser de outro xeito, nunha execución menor e, polo tanto, cando se aborde orzamentariamente ao longo deste mes as posibles modificacións
para que sexamos capaces de contribuir de algún xeito a favorecer a economía local, temos que ser coñecedores tamén da situación dos organismos autónomos e dos entes dependentes do Concello. Neste caso, estamos a falar do INCE e aproveito xa para decirlle a todos e a todas que os recursos que non sexan neste ano, que non teñan unha finalidade, porque, obviamente, non puidan ser destinados, serán reorientados e buscaremos, entendemos que todos os grupos terán disposición a buscar acordos e entendemento, buscaremos un acordo para que esos fondos poidan ter repercusión nos diferentes sectores afectados polas consecuencias da pandemia. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Laje. Iniciamos a quenda de 3 minutos. Comeza o Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. Vou procurar ser breve porque, como se acaba de expoñer, estamos ante unha modificación orzamentaria menor, en virtude da cal se propón un suplemento de crédito de 45.000 euros para o INCE, que se financiará con cargo remanente líquido de tesouraría. O BNG non ten ninguna obxección que facer esta modificación, pero sí nos gustaría facer dúas consideracións. A primeira é hora xa de introducir racionalidade na xestión do INCE. É habitual, por exemplo, que moitas facturas do INCE se abonen con reparos do interventor, porque unha práctica habitual no INCE é pagar contrafactura para sufragar gastos recorrentes, sexan de alumado, de montaxes, de escenarios, que se son servizos que se prestan de xeito sistemático, o lóxico é que foran obxecto dun contrato de prestación de servizos. E a segunda consideración, e a máis importante, é que este modificativo é un aperitivo do que nos espera tras o anuncio da prórroga dos orzamentos por parte do Goberno municipal. O que nos espera é negociar os orzamentos a retallos, cando se aborde a modificación das ordenanzas fiscais, ou a ampliación do presco, ou como acaba de expoñer o voceiro do Grupo Socialista, os axustes orzamentarios nos organismos autónomos e entes dependentes do Concello ou outras moitas cuestións, ou ben ter que pronunciarnos ao longo do exercicio sobre continuas modificacións orzamentarias con todo o que iso conleva. Aprobación inicial, período de alegacións, aprobación final, en vez de abordar na súa globalidade unha previsión de gastos e ingresos e decidir cales deben de ser as políticas de gasto prioritarias no actual contexto, como sería o racional. Porque os orzamentos deben ser flexíveis, non corsés inamovíveis. Para iso están precisamente os modificativos e con iso estamos de acordo. Pero unha cousa é iso e outra cousa é ter que recurrir ao parcheo continuo porque carecemos dunha planificación global. Porque os orzamentos serven precisamente para ter esa previsión e planificación, establecendo as prioridades na política fiscal. Pero como ao longo deste pleno, no debate de algunha moción e nas preguntas ao Goberno, debatiremos esta cuestión, non me vou estender máis ao respecto, pero creo que é evidente que estamos ante un aperitivo do que nos espera ao longo do exercicio 2021. En calquera caso, o BNG non ten ninguna obxección que facer este modificativo e anunciamos o voto favorável. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señor Martínez. Moi bo día a todos, membros da corporación, profesionais dos medios, traballadores, traballadoras municipais e a veciñanza que nos segue dende a tribuna ou a través do streaming, aínda que acabamos de aprobar unha declaración institucional que evidentemente suscribimos todos os grupos municipais e quería enviar un saúdo afectuoso aos traballadores e traballadoras de Alcoa porque hoxe é xoves e imos estar aquí e non poderemos estar na grela acompañándoos como cada xoves na súa protesta fronte a, digamos, unha dobre agresión, a estafa por parte dos propietarios e o abandono por parte do Goberno do Estado. Temos 3 minutos para un asunto francamente intrascendente, como ven sendo costume cos asuntos que veñen da área de cultura do INCE ao Pleno, completamente unilateral, é dicir, unha iniciativa exclusiva do Goberno. A única originalidade é que a primeira
que encabeza a señora Rei como responsable de Cultura. É un modificativo de 45.000 euros para obras pequenas, como explicou antes o portavoz. É unha mágoa que non se estirasen un pouco máis, porque con moi poquinho máis mercaban unha carpa para cubrir os concertos do Presco e evitaban cancelar máis da metade. Non quero ser inxusto, quen contaba que na Coruña puidese chover en outubro. Este modificativo pequeno tamén ven revelar, ademais do que dicía o señor Jorquera, co que estou de acordo, que é un aperitivo do que está por vir, pois a abraiante axilidade na xestión da esquerda útil. Este modificativo, repito, de 45.000 euros, empeza a tramitarse en agosto, apróbase inicialmente en novembro e vai entrar en vigor en decembro. 45.000 euros, 4 meses de tramitación. Fantástico. Estado de execución. Supoño que haberá algún grupo municipal que teña datos máis actualizados. Os que constan no expediente son do 31 de agosto, quedaron xa completamente obsoletos, dende, claro, se leva 4 meses xestionar un cambio no orzamento de 45.000 euros, pero, bueno, son os que hai. Sobre créditos totais, é dicir, contando co recorte que negaron, pero que aí está, nas tábuas de execución, o recorte de máis de medio millón de euros aplicado no INCE, contando con ese recorte, o estado de execución a 31 de agosto transcorridos 8 dos 12 meses do ano era do 37%. 37%. Pero se o calculamos sobre créditos iniciais, que é o que ás veces fai o goberno cando a conta lle sae mellor, é dicir, sen contar o recorte de máis de medio millón de euros, o estado de execución a 31 de agosto era do 33%, 33,8%. Un terzo do orzamento en 8 meses do ano. Por favor, non lle volvan dicir a unha soa entidade do sector da cultura que non hai cartos para facer unha política cultural decente e botar unha man, porque é mentira. E non só é mentira, é que ademais nos avergonza a todos os que estamos aquí, a todos os grupos municipais que participamos do impulso e aprobación do Presco, do impulso e aprobación dos orzamentos en vigor. Pouco máis hai que decir sobre o modificativo en sí. É curioso que teñamos 3 minutos para falar dun modificativo de 45.000 euros, pero non poidamos debater sobre a comparecencia nun contencioso da autoridade portuaria ou nalgún outro asunto, sobre eso falaremos despois. Hoxe pedimos dúas cousas. Espabilen, por favor, na cuestión cultural, porque até agora, e o pleno de hoxe é unha boa mostra, logo veremos, todas as iniciativas até agora, nestes 15 meses, en materia cultural, foron postas sobre a mesa polos grupos da oposición. A vostedes só lles toca executalas e, en fin. E a segunda cuestión é, señora Rei, como responsable de Cultura, compareza na comisión correspondente como fan todos e todas as responsables políticas dunha área nun goberno municipal neste e en todos. Nada máis. Absterémonos na votación. Moitas grazas, señor Martínez. Polo Grupo Popular, señora Gallego. Muchas gracias. Muy buenos días a todos. Desde el mes de marzo estamos viviendo la peor crisis sanitaria, social y económica que se recuerda. Desde que se decretó el estado de alarma, el Partido Popular ha tendido la mano al Gobierno local y la mantiene tendida. Pedimos que se acepte este ofrecimiento, por lo menos en este momento tan crítico. Es necesario aprobar un presupuesto para el año que viene adaptado a la nueva situación, aprobar un nuevo Presco en todo caso y además hacer un modificativo de crédito para incrementar el actual que no llega y además corregir los errores y deficiencias que se están constatando. Pero la prioridad y el único asunto económico del orden del día del pleno de hoy es un modificativo del INCE de 45.000 millones para mobiliario, maquinaria, etcétera. Bueno, y determinadas cuestiones que nos acaban de comentar ahora, pero que no figuran en el expediente. Nuestro grupo se va a abstener. Con los datos que pedimos y que nos remitieron hoy, señor Martínez, a las 9:11 a nuestro grupo, el INCE goza de una salud excelente. De un presupuesto total de 5,7 millones han gastado 3, es decir, sobran 2,7 millones. Y además tienen un remanente de 600.000 euros que les va a resultar este año más que suficiente. No hubo conciertos ni fiestas, no habrá cabalgatas, escasas actividades con aforos reducidos, el gasto es claramente inferior. Una cosa es el presupuesto de la Concejalía de Cultura y las ayudas al sector cultural, que apoyamos incondicionalmente, y luego debatiremos, y otra las fiestas y los grandes eventos que no se van a poder celebrar. Concreten actividades de dinamización y de comercio para salvar la campaña de Navidad. Con el resto hay una prioridad absoluta y, por encima de todo, ayudar
a los sectores más afectados por la crisis y a los vecinos que más lo necesitan. Es tiempo de sumar, de negociar y de consensuar. Nos alegra que el Gobierno local haya tomado nota de nuestras peticiones y que nos escuche por fin. Hay que hacer un modificativo urgente en el Ayuntamiento para destinar estos 3 millones o 2 millones, lo que sobre, de fiestas para paliar la crisis. No realice más transferencias y nos sentamos a hablar. Y el correspondiente modificativo en el INCE. El Presco no llega para cubrir todas las solicitudes. No puede ser que mientras la gente cierra sus negocios o está a la cola de la cocina económica o del banco de alimentos, sobre dinero para fiestas. Hay que destinar también los 3 millones de los dividendos de Malsa que figuran ficticiamente en el presupuesto municipal y que ahora serán incorporados al presupuesto realmente gracias a los votos del Partido Popular en la Junta General de Malsa. Y hay que incorporar las ayudas para que los negocios no cierren y no siga incrementando el paro. Y además hay que exigir al Estado los más de 3 millones que debe al Ayuntamiento del IVA de 2017, pero ya vemos que no están dispuestos porque han enmendado la moción que presentamos rechazando pedir al Estado su devolución y renunciando increíblemente a estos 3 millones con la falta que hacen. A un Gobierno del Estado que pretendía quedarse con los remanentes, que incluye 0 euros de los 5.000 prometidos para el plan de rescate y de reconstrucción, 0 euros complementarios para el transporte y un 1% de los fondos europeos para las entidades locales. Un Gobierno antimunicipalista y que maltrata especialmente a Galicia y a nuestra ciudad. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Gallego. Pecha o debate, señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Señor Jorquera, contamos co BNG para facer viable as modificacións orzamentarias, sabendo que vostedes están por a labor de atender as urxencias que hai, pero tamén que son conscientes do momento no que nos atopamos. Señor Martínez, vostede dice que só tivo 3 minutos. Quero recordarlle que os 3 minutos son os que están pactados na Comisión de Voceiros. A súa voceira estivo de acordo en que se falara 3 minutos neste punto, co cal o que teñen que poñerse de acordo entre vostedes á hora de determinar cantos minutos queren falar. Trasladalo ao pleno, pois o mellor é unha sinal pois do estado actual no que se atopan, porque evidentemente non sei. Garden silencio, por favor. Teñen que respetar o turno de palabra. Garden silencio. Señores do Partido Popular, garden silencio, por favor. Continúe, señor Laje. Señor Martínez non lle gusta os responsables de cultura. Non lle gustaba o anterior, non lle gusta que sea alcaldesa, non lle gustaba o anterior, tampouco do seu grupo, non lle gusta ningún responsable de cultura. Pero, señor Martínez, ese non é a miña responsabilidade, nin a do noso goberno. A señora alcaldesa asumeu en primeira persona, creo que poñendo por diante o interese da cultura, e levamos tomado decisións como goberno, decisións relevantes, que a vostede pode non gustarlle, pero en calquera caso son decisións que están afectando de xeito positivo a moitas persoas que están no ámbito cultural. O mellor non afectan positivamente a todos os sectores. Díganos vostede que o que hai que facer, formule propostas, a nosa man sempre a vai a ter tendida, señor Martínez. O que teñen vostedes non é a man tendida. Vostedes, digamos que están noutra deriva e, lóxicamente, nesa deriva, pois cuestionan todo, cuestionan incluso as normas. As normas non se fan para a marea atlántica. A lei e a norma naceu moito antes. Por lo tanto, creo que sería bo que todos fóramos capaces de entender o marco de xogo, as reglas de xogo e o respeto entre uns e outros. Señora Gallego, nos agradecemos a súa disposición. O dixen antes, temos boa disposición e creemos que é importante chegar a acordos. Xa lle adianto ahora aquí que o Goberno vai a convocar neste mes de novembro a todos os grupos que queiran participar e colaborar. Entendemos que hai que facer unha modificación de crédito con urxencia e tamén lle adianto que temos intención de propoñerlle a todos os grupos e ao Pleno da Corporación un novo Presco.
Un novo Presco que, a ser posible, sexa pactado como foi o anterior, con todos os grupos, sin exclusión de ningún tipo, sin cordón sanitario, é dicir, que responda ás necesidades da sociedade, que está esperando entendemento, non agresións, está esperando entendemento. E só un pequeno detalle orzamentario. Hai incertidume, pero o que sí lles podo decir é que os recursos económicos co orzamento prorrogado e cos créditos que incorporaremos por ano 2021 farán que dispoñamos de un pouco máis de 300 millóns de euros. Polo tanto, señor Jorquera, fondos vai haber, o que temos é que ser capaces de reorientar os recursos e ser capaces de atender as necesidades da poboación. Son moitas. E creo que temos que centrarnos no urxente, no prioritario, que é combatir a pandemia do coronavirus e atender as necesidades de carácter económico. Agora ben, eu tamén coincido con vostede en que non pode ser que sexa só o Concello da Coruña o que toma decisións cando non nos corresponde a nós e non temos nós competencias en materia económica e tería que ser a Xunta de Galicia, remato, señora alcaldesa, tería que ser a Xunta de Galicia a que non a que estivera facendo anuncios a data de novembro. Porque quero recordar que o primeiro Presco se aprobou en xullo. Polo tanto, están facendo anuncios 5 meses despois. Se poden queixar da asilidade na tramitación e coincidimos en que non vai todo rápido que nos gustaría, evidentemente. Agora, entre predicar, que é o que está facendo a Xunta, e tomar decisións, que foi o que fixo esta corporación, todos os grupos, hai unha diferencia sustancial. Polo tanto, non equivoquemos o tiro. E, sobre todo, traballemos pensando no benestar xeral e no interese xeral. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Procedemos xa á votación deste punto do asunto número 8. Votos a favor do mesmo? Moitas grazas. Votos en contra? Abstencións? Moitas grazas. Queda aprobado. Pasamos ao asunto número 9. Señor secretario. Persoal, recoñecemento da compatibilidade para actividade privada solicitada por María Azucena Cabeiro Gutiérrez, número de expediente 108/2020/1577. Moitas grazas. Terá a palabra brevemente o señor Laje Tuñas para expoñer este punto no que non se dará debate. Sí, señora alcaldesa, só dar conta ao pleno porque houve acordo por unanimidade na comisión correspondente de que unha funcionaria que ocupa un posto de técnico de administración xeral pideu, en base á normativa vixente, a súa compatibilidade, entendeuse que cumpre todos os preceptos legais dando cumprimento ao artigo 16 da Lei 53/1984, polo tanto, corresponde tramitar esta solicitude de compatibilidade coa actividade privada. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Pasamos á votación deste punto. Votos a favor? Moitas grazas. Queda aprobado por unanimidade. Asunto número 10, señor secretario. Aprobación provisional do documento denominado Modificación puntual do Pexón 2013 para a apertura dun novo viario entre as rúas Simón Bolívar e Alfonso Rodríguez Castelao. Ben, neste asunto terá a palabra polo Goberno Municipal o señor Díaz Villoslada para expoñer o asunto e despois haberá unha quenda única de intervencións de 3 minutos, tal e como se acordou por unanimidade na Comisión de Voceiros. Señor Díaz Villoslada, cando queira. Sí, bo día a toda a corporación e saudar a todos os medios de comunicación e a todo o persoal que dá apoio a este pleno para presentar como proposta para aprobación plenaria a aprobación provisional da modificación puntual do Plan Xeral de 2013 para a apertura do novo viario entre as rúas Simón Bolívar e Alfonso Rodríguez Castelao, o que se ven denominando de forma coloquial como Camiño do Cura no barrio dos Rosais. E, en ese sentido, brevemente, facer unha breve cronoloxía dos antecedentes, por canto este pleno aprobara inicialmente esta modificación puntual na súa sesión do pasado 5 de decembro. O 30 de decembro seguinte achegárase, evidentemente, todo o expediente á Consellería de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio. E o 4 de setembro de 2020, temos que recordar que houve a paralización de prazos administrativos durante o momento do confinamento pola pandemia da COVID-19. Como digo, o 4 de setembro, a Dirección Xeral de Ordenación do Territorio e Urbanismo da Xunta de Galicia
emitira o seu correspondente informe dando traslado dos diferentes tamén informes de carácter sectorial. Informes de protección civil en materia de costas, informes en materia de calidade ambiental e cambio climático, o informe tamén preceptivo do Instituto de Estudios do Territorio, da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, de Augas de Galicia, dos concellos de Oleiros, de Arteixo e de Culleredo, máis outros informes que correspondían á Administración Xeral do Estado, tanto por parte da área de fomento da subdelegación do Goberno ou da Dirección Xeral de Telecomunicacións e Tecnoloxías. Someteuse o informe, este expediente de aprobación inicial ao trámite de información pública e durante o trámite de información pública recibíronse dúas alegacións en prazo, unha presentada polos Países Colapios e outra presentada polo Arzobispado de Santiago de Compostela. A vista destas alegacións, os servicios técnicos de planeamento emitiron o seu informe con data 18 de setembro, o que deu lugar a unha serie de correccións e axustes a nivel de planimetría para dar lugar ao último documento de modificación puntual datado a setembro deste ano, que é o que se traemos á aprobación provisional. Como sabemos, a modificación puntual que hoxe presentamos ten como finalidade a apertura do novo viario entre as rúas de Simón Bolívar e Alfonso Rodríguez Castelao e a corrección dunha eiva consistente en emendar a cualificación urbanística que fixo o Plan Xeral como espacio libre privado dun xardín no cruzamento das rúas Manuel Azaña e Simón Bolívar, que debe ter a calificación de titularidade pública, como digo, no polígono dos Rosais, tal e como está reflectido nos planos que se achegan a este expediente. A razón de interese público que motiva a formulación desta modificación puntual considérase plenamente acreditada e ten orixe na solicitude demandas permanentes dos veciños do barrio dos Rosais para que se complete precisamente a urbanización deste paso peonil que se ven utilizando de forma habitual para cruzar entre as rúas que indicaba e acceder aos diferentes equipamentos públicos dese ámbito. Como digo, quedan plenamente justificadas as razóns de interese público para a aprobación, tanto inicial no seu momento como entendemos que provisional neste momento. Consta o documento no expediente o informe favorable, xa que se requiere maioría absoluta deste pleno por parte da Secretaría do Pleno, someteuse a dictamen da Comisión Informativa de Urbanismo e Vivenda deste luns e, polo tanto, a consideración que se somete a este pleno é a aprobación provisional desta modificación puntual para a súa posterior remisión á Xunta de Galicia e conseguir levar finalmente adiante a aprobación definitiva este importante equipamento de viario precisamente no barrio dos Rosais. Gracias. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Iniciamos a quenda de intervencións polo BNG, señora Beira. Sí, bo día aos membros da corporación, funcionariado que nos acompaña, profesionais dos medios de comunicación, público que nos segue desde a tribuna e desde as redes. Con respecto ao asunto da apertura dun viario entre as rúas Simón Bolívar e Alfonso Rodríguez Castelao, da mesma maneira que fixemos no pleno de decembro de 2019, na aprobación inicial deste asunto, queremos parabenizar a veciñanza do barrio dos Rosales, que defendeu durante tantos anos a apertura deste viario, como incluso tendo algún goberno municipal en contra, que mesmo chegou a dicir que era imposíbel facelo. A apertura deste viario vai ser fundamental para que o barrio teña un acceso, vaya a redundancia, accesível ao seu centro de saúde e tamén para dignificar unha rúa que hoxe en día se emprega e leva moito tempo empregándose en precario. Este é un exemplo para nós, como BNG, como outros que imos votar a favor neste salón de plenos, de que o asociacionismo veciñal é fundamental para mellorar a nosa cidade, para mellorar os nosos barrios e que tamén, cando unha asociación non cesa nas súas demandas, pode chegar a acadalas, malia que se lles diga que son imposíveis. Así que votaremos a favor. Moitas grazas, señora Beira. Pola Marea Atlántica, señor Martínez. Sí, antes de comezar co asunto, señor Laje, eu sei que non é un momento fácil para o Goberno, pero manteña a calma e a temperanza. Mire, problema de comprensión. Eu non me queixei de ter 3 minutos, de que me sobraban 3 minutos para falar dun modificativo de 45.000 euros. Do que me queixo de que non nos permitan debater sobre outros asuntos no Pleno.
Sobre as mencións a persoas que non están aquí, vostedes sobre os seus compañeros e as compañeras de goberno pode opinar o que queira como fan en privado. Sobre os nosos compañeros de goberno abstéñanse, por favor. No caso particular de José Manuel Sande é que lle queda demasiado grande, dende todos os puntos de vista. E en terceiro lugar, señor Laje, efectivamente a lei é a mesma para todos e as sentenzas do Supremo tamén. Indo ao asunto, a urbanización do Camiño do Cura, como se coñece popularmente, o que xa empezamos a chamar nese expediente novo viario entre a rúa Simón Bolívar e Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, nos Rosais, foi unha demanda veciñal que o goberno anterior, o goberno de Xulio Ferreiro da Marea Atlántica, recolleu, atendeu e canalizou no pasado mandato, como recorda o informe proposta que imos votar e que con esta aprobación provisional estará afortunadamente máis preto de materializarse. Adianto que o noso voto será favorable, como foi na comisión este luns e como foi no pleno do 5 de decembro do ano pasado. O que non din os antecedentes do informe proposta é que esta necesidade, que é vella, non naceu de súpeto en 2016. Creo recordar que a señora Beira dicía no último pleno que tiña cando menos 12 anos esa necesidade e esa demanda veciñal. Chegou a nós, naquel momento no goberno, directamente a través da veciñanza, sen intermediarios. Primeiro nun dillotí, recordarán, aqueles encontros mensuais coa cidadanía que sustituíron vostedes por un programa pagado na radio, e despois nos orzamentos participativos, que tal vez tamén recorden, porque eran un dereito gañado pola xente, aquí na Coruña, que tiñan vostedes o deber de conservar e coidar en cumprimento dun dos acordos que asinamos en xuño de 2019. Acordo traizoado, como a inmensa maioría, dos que lle permitiron a vostede, señora Rei, estar aí sentada. En todo caso, boa noticia, celebramos que seguisen adiante con este proxecto, estamos seguros de que no seu día, cando pase do planeamento á realidade, a diferencia de outros casos sobre os que falaremos despois, suporá, sen dúbida, unha mellora no día a día do barrio para a mobilidade peonil segura. Parécenos razoable o ditame sobre as alegacións presentadas. Confiamos en que os axustes que se fan en atención á terceira delas, presentada fora de prazo, melloren efectivamente a intervención, tal e como se argumenta no expediente, e o único que desexamos que o resto da tramitación sexa o máis veloz posible e que algún día, máis axiña que tarde, esta intervención e esta mellora para a xente do barrio do Rosais sexa realidade. Nada máis. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Martínez. Polo Grupo Popular, señor Deus. Bo día a toda a corporación, a todos os funcionarios e a todas as persoas que siguen este pleno. O obxecto desta modificación puntual ten como finalidade a apertura dun novo viario entre a rúa Simón Bolívar e Alfonso Rodríguez Castelao e a corrección dun erro na cualificación urbanística dun xardín que figura no plan xeral como espacio libre privado e debe ser de titularidade pública no cruzamento das rúas Manuel Azaña e Simón Bolívar. A tramitación deste expediente iniciouse no ano 2016, pero non é ata abril de 2019 cando realmente iniciase a súa tramitación, 3 anos despois. Todo iso é a pedimento dos veciños do barrio de Los Rosales que pedían o acondicionamento dun camiño que se utiliza habitualmente para cruzar entre ambas rúas e para acceder á parroquia de Nosa Señora dos Rosais, contribuindo a mellorar as condicións de mobilidade, accesibilidade, seguridade e calidade de vida dos peóns. Esta modificación puntual aprobouse inicialmente polo Pleno en sesión ordinaria do 5 de decembro de 2019. Por parte do Concello, como se nos dice o concelleiro, realizándose todas as tramitacións pertinentes coa solicitud de informes sectoriais a todas as administracións e tamén aos concellos colindantes, obtendo en todos os casos informe favorable ou ninguna obxección ao documento tramitado. Unha vez recibidos estes informes, someteuse ao pertinente trámite de información pública por período deses 2 meses e presentándose 3 alegacións, unha delas fora de plazo. No informe da Secretaría Xeral enténdese que se estiman 2 delas, as dos países Colapios e outra do Arcebispado. E estímase neste momento outra, presentada tamén polo Arcebispado, que se refire á valoración económica dos efectos da mesma, que terá que avaliarse no procedimento de execución correspondente. Por tanto, esta modificación puntual que se trae a este pleno introduce a resolución das alegacións, as cales non alteran os obxectivos que figuraban inicialmente, ao non ter un carácter sustancial que alteren a mesma.
Debido a iso, e por tratarse dunha modificación que ten a súa orixe nunha razón de interese público, aspecto necesario para a modificación do Plan Xeral para a mellora da mobilidade entre dúas rúas que une, mellorar o acceso ao centro parroquial do barrio dos Rosais, además da corrección da cualificación dun terreno municipal, este grupo do Partido Popular votará a favor da aprobación deste expediente. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Deus. Señor Díaz Villoslada, para pechar o debate. Sí, gracias, señora alcaldesa. Eu creo que, basicamente, agradecer a todos os grupos municipais presentes no pleno o voto afirmativo a esta modificación puntual, porque é certo que, aínda que pareza un expediente urbanístico menor, non é menor precisamente para os veciños do barrio dos Rosais que, como tamén indicaba a señora Beira, vai mellorar non só a accesibilidade no barrio para acceder ademais a equipamentos, senón tamén a seguridade. Nos, evidentemente, trataremos de impulsar coa maior axilidade, como estamos facendo, ao trámite da aprobación definitiva deste expediente e, sobre todo, unha vez que este aprobado, trataremos de levar adiante a xestión do solo correspondente tamén coa maior celeridade. Por certo, serán ese trámite de xestión de solo, nos procesos de xestión de solo, onde se poderán discutir, señor Deus, as cuestións que, por parte de algún alegante, se formulaban en relación coa cuantificación desas superficies a adquirir. En canto aos autoparabéns que cada grupo político pode evidentemente, aplicarse, pois cada un pai das súas palabras, dos seus feitos. En ese sentido, sí que é certo que é importante que esta cuestión xurdira do movimento dos veciños dos Rosais. É certo que hai que traballar tendo en conta as cuestións que formulan as asociacións. Tamén é certo que non hai que perder de vista a función do noso sistema representativo. E, señor Martínez, efectivamente, non é fácil estes momentos para este goberno, pero non é fácil nin para este goberno nin para calquera outro goberno, dado que estamos nunha situación de pandemia. Non é difícil en ese sentido si estamos considerando pois as actitudes casi sistemáticamente obstruccionistas pola súa parte. En ese sentido, en todo caso, evidentemente, eu creo que hoxe se trata de poder levar adiante unha modificación importante no ámbito dos Rosais para facilitar esa accesibilidade a equipamentos públicos por parte dos seus veciños. Mais nada, gracias. Grazas, señor Díaz Villoslada. Procedemos á votación deste punto. Votos a favor. Moitas grazas. Queda aprobado por unanimidade. Señor secretario, asunto 11. Asunto 11. Aprobar a proposta de suspensión cautelar de tramitación de instrumentos de planeamento, equidistribución e urbanización nos seguintes ámbitos da área de planeamento incorporado a EPI S35 Ría do Burgo. Polígonos e áreas de repartición delimitados en solo urbano non consolidado, situados ao norte da Ponte da Pasaxe, POL, RB1, RB2, RB3, RB4, RB5 e RB6. Grazas, señor secretario. Neste punto consta presentada unha emenda polo Grupo Municipal da Marea Atlántica. Entón, o debate vai se ordenar da seguinte maneira. Comezará o señor Díaz Villoslada expoñendo por parte do Goberno o asunto que se trae a pleno para a súa aprobación. A continuación, terá un turno extraordinario a Marea Atlántica de 3 minutos para dar conta da súa emenda, expoñer o contido. Unha vez rematados eses 3 minutos, esa intervención, a presidencia terá que decidir sobre a admisión ou non da emenda presentada e, a continuación, sin máis debate, se iniciará esa quenda de 5 máis 3 minutos que terán os distintos grupos municipais para expoñer os seus argumentos ao respecto do punto do que se trate. Señora García. Se pode repetir como é o procedimento? Sí, non hai problema, repito. Non se falou disto na Xunta de Voceiros. Sí, porque a ver, un momento, por favor, sí. A orde do debate todavía lle corresponde á presidencia. Entón, vou ordenar o debate neste punto da seguinte maneira, sin alterar sustancialmente o que se acordou na Comisión de Voceiros. O señor Díaz Villoslada, por parte do Goberno, pasará
como en todos os asuntos de carácter resolutivo, a expoñer de xeito breve o asunto que se trae a pleno. Dado que consta unha emenda a este punto presentada polo Grupo Municipal da Marea Atlántica, considero que o Grupo Municipal ten que expoñer o contido, se consideran oportunos, se non o consideran, pois non pasa nada. Teñen 3 minutos para expoñer o contido da emenda, os razonamentos da emenda, o que consideren oportuno. Unha vez rematados eses 3 minutos, a Presidencia decide sobre a admisión ou non da emenda, porque se se admite, haberá que votala, e se non se admite, non haberá lugar a votación. Unha vez que a Presidencia decida, se inicia o debate entre os grupos. Teñen 2 quendas, 5 minutos a primeira e 3 minutos a segunda. Quedou xa aclarado? Teñen algunha dúbida sobre a dinámica do debate? Sí, bueno, de alguma maneira que se altera un pouquiño o establecido na Comisión de Voceiros, onde non se daba paso nin sequera a defender a emenda nin a debatela. Entonces nos pilla así un pouco cope cambiado e sí que nos gustaría, bueno, pues, saber a que se debe o cambio de procedimento. Ben, efectivamente, foi unha decisión que toma a Presidencia en aras de fomentar o debate deste asunto. Vostedes presentan unha emenda, foi analizada na Comisión de Voceiros, pero creo que cando un grupo presenta unha emenda ten que ter polo menos a oportunidade de defendela no pleno. Considero que 3 minutos para defender a emenda é tempo suficiente e, polo tanto, a dinámica do debate, toda vez que os debates son, por favor, toda vez que os debates son ordenados pola Presidencia da Corporación, considero que o xeito máis oportuno de ordenar este debate consiste, repito por terceira vez, que o señor Díaz Villoslada, como propoñente por parte do Goberno, expoña o asunto resolutivo de que se trata, que o grupo que presenta unha emenda teña ocasión de defendela se o considera oportuno cunha quenda de 3 minutos e, posteriormente, a Presidencia tomará a decisión sen ulterior debate coa Presidencia sobre a admisión ou non da emenda para iniciar o debate acordado de 5 máis 3 minutos no que os grupos poden falar do que queiran, poden falar da emenda, poden non falar da emenda, poden falar deste punto, poden falar de Pedro Sánchez, poden falar do que queiran como sempre. Goberno, enmendante, decisión, debate. Señora Gallego. Simplemente una cuestión de orden. Esto ya se habló en la Comisión de Portavoces y yo creo que se sienta un precedente porque a cada asunto que venga al Pleno se puede presentar una enmienda que luego no se admite o sí o lo que sea, pero tienes 3 minutos más para hablar de ese asunto. Yo entiendo que, bueno, que no procedería, pero bueno, en todo caso 3 minutos más para todos. Grazas, señora Gallego. Non sei se é unha cuestión de orde, porque para ser unha cuestión de orde, como sabe, o artigo 94 do ROF especifica que hai que invocar a norma cuxa aplicación vostede demanda. Non a busque no RON, non existe. A única norma que existe no RON é esa que di que é o presidente da corporación, neste caso a presidenta, quen ordena o debate. E, en todo caso, se é unha suxestión, eu lle agradezo moitísimo as labores de asistencia á Presidencia. Cando teño algunha dúbida xurídica, teño o costume de consultar co secretario xeral, pero dada a súa experiencia nesa cadeira, polo menos de 5 anos nestes plenos, pois agradezo a xenerosidade e boa disposición que amosa sempre para asistir á Presidencia na súa labor. Neste caso, cando necesites asistencias técnicas, xa serei eu quen lle pida consello. Por lo tanto, non existe cuestión de orde a tratar. Iniciamos, se lles parece, o debate deste asunto número 11. Señor Díaz Villoslada, cando queira. Sí, grazas, señora alcaldesa. Ben, tal e como figura no documento que os presentamos a este pleno para levar adiante, consideramos que unha decisión importante deste goberno municipal no ámbito da fachada urbana da Ría do Burgo. Sabemos que o Plan Xeral de Vixente 2013 establece a ordenación da fachada marítima da cidade cara a Ría do Burgo mediante diversas figuras de planeamiento urbanístico incorporadas e remitidas como son, por unha parte, o Plan Especial de Reforma Interior da Cidade Bella e Peixaría, é dicir, o que o PEPRI, o propio PEPRI, o Plan Especial de Ordenación do Servicio Portuaria, o Plan Especial de Transformación dos Peiraos de Batería Calvo Sotelo e o Plan Especial de Transformación do Peirao Estación de San Diego e, por suposto,
a modificación puntual do Plan Xeral de 1998 na fronte da Ría do Burgo, aprobada mediante esa modificación puntual orde de outubro de 2008 da Consellería de Política Territorial, que se recolle no Plan Xeral en vigor como área de planeamento incorporado API S35. Sabemos que estas áreas de planeamento incorporadas, estas APIs, o Plan Xeral de 2013 declara a vixencia dos actos de planeamento e de xestión realizados en desenvolvemento do plan anterior. O apartado 2 do programa de actuacións desta modificación puntual que se aprobara sobre este ámbito en 2008 e que se incorpora, insisto, como API ao Plan Xeral en vigor, expresaba de forma clara que os polígonos de solo urbano non consolidado deberían iniciar a súa execución antes de transcurrido un ano desde a aprobación da presente modificación puntual. Teñen transcurrido máis de 12 anos sin que estes actos de xestión de solo se produciran. Posteriormente, en vigor da nova Lei de Costas de 2013, e tendo moi en conta as novas determinacións que, en virtude desta legislación de costas, establece a Estrategia de Adaptación ao Cambio Climático da Costa de España, tendo en conta as determinacións do Plan Galego de Ordenación do Litoral ou as directrices de ordenación do territorio, observamos e comprobamos que o único ámbito do fronte litoral da cidade cada Ría do Burgo, que non foi ata agora obxecto de análise e avaliación dende un punto de vista das condicións urbanísticas establecidas no propio Plan Xeral de 2013 e confrontadas coa legislación e estudios posteriores a que estou facendo referencia, é precisamente o ámbito da API S35 da Ría do Burgo, que, como sabemos, ordena unha franxa litoral dos 2.000 metros de longitude comprendidos exactamente entre a Praia de Oza ao norte e o límite do termo municipal de Culleredo do Sur e dende a ría ao leste ata a Avenida do Pasaxe ao oeste. Como consta no expediente, esta superficie total ordeada e que queremos reordear afecta a 384.909 metros cuadrados, dos cuales un total de 254.000 se corresponden con solo urbano non consolidado e 130.000, en números redondos, se corresponden cos polígonos de solo urbano non consolidado. Estas consideracións, máis todas as que se expoñen no expediente, fan aconsellable, ao entender do Goberno municipal, acometer a revisión daquelas determinacións do planeamento que xeran resultados non desexados dende un punto de vista da protección da paisaxe litoral, do patrimonio, da rexeneración e renovación dos tecidos urbanos existentes e do desenvolvemento urbano sostible e da propia cohesión social, tal e como figura nos grafías dos planos que se achegan con esta proposta. Por iso, o Goberno municipal, sendo consciente desta necesidade de abordar unha nova formulación integral deste borde da cidade cara a Ría do Burgo, toma a decisión de propoñer a este pleno a suspensión voluntaria por parte do Goberno municipal e cautelar conforme establece o artigo 47 da Lei do Solo de Galicia. Neste sentido, esta suspensión, que require a maioría simple deste pleno, foi sometida a dictame da Comisión de Urbanismo e de Vivenda deste pasado luns. Me parece relevante especificar os acordos que se traen a este pleno no ámbito desta suspensión cautelar, porque, en primeiro lugar, trataríase de aprobar a suspensión cautelar da tramitación de todos os instrumentos de planeamento e distribución e urbanización nos seguintes ámbitos da API S35 Ría do Burgo, no que é en todo o solo urbano non consolidado situados ao norte da Ponte da Pasaxe, é dicir, ría abaixo. No ámbito do solo urbano consolidado suspenderíanse as licencias de nova edificación e parcelación e demolición no ámbito da norma zonal 12, edificación en bloque, e da norma zonal 6.2, que se atopa incorporada este API, sin que se afecten en estas suspensións as parcelas cualificadas como equipamento. No ámbito do solo urbano consolidado da norma zonal 13, correspondente ao núcleo das Subias de abaixo, únicamente se suspenderían as licencias de parcelación e demolición de construcións, permitíndose as obras de edificios e as obras de nova edificación a gasas de substitución. Por outra parte, tampouco afectaría aos elementos que contan con protección catalogada en virtude da normativa de patrimonio cultural de Galicia e, en segundo lugar, proporíase
paralelo a esta suspensión cautelar, incoar expediente de estudio e análise dos parámetros necesarios para unha modificación puntual do Plan Xeral en todo este ámbito. Máis nada, gracias. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Pola Marea Atlántica, para explicar a emenda que se presenta. Grazas, señora Rei. Celebro a rectificación da alcaldesa con respecto ao manifestado na Xunta de Voceiros. Explíquelle ao seu portavoz que ás veces se poden dar contradicións entre a Xunta de Portavoces e o Pleno. O problema dunha rectificación deste tipo, discrecional, é que rectifica outra decisión discrecional, co cal, digamos que se dá aquí unha acumulación perigosa de discrecionalidade que supoño que a ningún grupo municipal desta corporación se lle escapa. Un pésimo precedente que dará, estou seguro, problemas no futuro. Temos 3 minutos, por sorpresa, para defender unha emenda que está rexistrada dende o martes, que foi anunciada na Comisión de Urbanismo e Vivenda o luns, que non modificou nestas últimas 72 horas a súa exposición de motivos. Si teño que expoñer a emenda neste pleno para que vostede decida aquí en directo se a admite ou a inadmite, só podo pensar que cando a inadmitiu por primeira vez o fixo sen coñecer o contido da emenda, sen ler nin a exposición de motivos nin o que se propoñía. Bueno, como somos servidores e servidoras públicas, non teño ningún problema en repetir aquí de maneira sucinta os argumentos da emenda rexistrada, insisto, o martes en tempo e forma de acordo co previsto no Regulamento Orgánico Municipal. A nosa emenda, a proposta do Goberno Municipal, proposta, volvo a repetilo, xa o dixen na comisión, positiva. Nos parece positiva a vontade de revisar o planeamento nunha parte da API S35 da Ría do Burgo e suspender, evidentemente, licenzas para abordar esa modificación, pero nos parece insuficiente e unha oportunidade perdida. E nos parece insuficiente e unha oportunidade perdida non sobre a base de argumentos singulares e moi orixinais da Marea Atlántica, senón sobre a base dos propios argumentos que se conteñen na proposta do Goberno Municipal, que cito literalmente, nos que logo profundizarei. Di o expediente asinado polo Concelleiro de Urbanismo que sobre o ámbito en cuestión se dá unha importante afección sobre a franxa litoral. Di un pouco máis adiante que resulta aconsellable acometer a revisión daquelas determinacións do planeamento que xeran resultados non desexables dende o punto de vista da paisaxe litoral e do patrimonio, da rexeneración e renovación dos tecidos urbanos existentes, do desenvolvemento urbano sostible e da cohesión social. Argumentos que avalan exactamente ampliar o ámbito desta proposta a 3 polígonos da mesma API que están situados no linde con Culleredo, máis alá da Ponte da Pasaxe, así como, creo que evidentemente polémico, Xa rematou, señor Martínez. Ámbito do plan especial de M18 de Lavañou e o Sudún do Portiño. Señor Martínez, non ten a palabra. Eran 3 minutos para defender a emenda. Podía vostede administraros como considerase. Sobre a admisión ou non desta emenda ao punto o asunto 11 da orde do día, solicito o criterio da Secretaría Xeral do Pleno, señor secretario, sobre os requisitos de admisibilidade da mesma. Buenos días. Vamos a ver. Esta Secretaría ya se pronunció en la Comisión de Portavoces respecto a que entendía que procedía la inadmisibilidad por razones de forma de la enmienda de Marea Atlántica, a partir de los siguientes supuestos. Lo que se contiene materialmente en el orden del día de la convocatoria es la suspensión cautelar en un área concreta de planeamiento incorporado, en concreto en las 6 áreas que se mencionan, el RB1, RB2, RB3, RB4, RB5 y RB6. En la enmienda, que no se formula específicamente al acuerdo, lo que se pretende es incorporar 3 áreas que no figuran en el orden del día y otros ámbitos de planeamiento distintos que tampoco figuran en el orden del día. Por Secretaría ya se señaló a la Comisión que se entendía que no cabe su admisión ni votación, porque no forma parte del asunto del orden del día, es una modificación del orden del día sin atenerse al procedimiento legalmente establecido y sería nulo de pleno derecho cualquier acuerdo que pudiera adoptarse, ya que el punto del orden del día no es genérico, sino un orden del día específico perfectamente determinado
para determinadas áreas dentro de un ámbito del área de planeamiento, no es para la generalidad del borde litoral ni para la generalidad del plan general. Y entonces, por lo tanto, la enmienda introduce cuestiones que no forman parte del orden del día. También hay que tener en cuenta que se trata de un expediente resolutorio, no de una moción, que surge, tiene efectos administrativos respecto a terceros y que podría generar graves responsabilidades corporativas, incluso de carácter patrimonial, puesto que no hay el menor soporte administrativo para las decisiones que pretenden adoptarse. En la comisión informativa ya se explicó las opciones que tenía el grupo proponente, que era, en concreto, haber hecho uso de una figura que yo señalé en favor de que el grupo pudiese materializar de algún modo su aspiración, que era el 51.2 del RON, previa propuesta formulada por mayoría absoluta legal, ya que al entender que está fuera del orden del día lo que se propone, pero bueno, tiene una cierta vinculación con el asunto, aunque no se puede tratar en el punto que tenía un mecanismo para ello. Otra cuestión a reseñar es que se alteraría gravemente una de las facultades que establece toda la legislación de régimen local, tanto nuestro RON como el texto refundido de régimen local y de bases, que es la capacidad de la alcaldía de fijar el orden del día si este orden del día pudiese ser alterado por cualquier grupo municipal. Evidentemente, solo hay una excepción a esa situación y es cuando precisamente, en virtud de un pleno extraordinario, un grupo pide un pleno y fija un orden del día que la alcaldía ni puede alterar ni puede incorporar a otros asuntos. La legislación respecto a la nulidad de los asuntos tratados en el orden del día, en el pleno cuando no figura el orden del día, es sintomática. Lo dice el artículo 35 del RON, el artículo 51 del Real Decreto Legislativo 739/86, etcétera, etcétera. Precisamente lo que la norma exige cuando se trata de un asunto que no figura en el orden del día es también la justificación de la urgencia. Esto ha sido además responde a una base evidente, es que todos los concejales puedan formar debidamente su voluntad, teniendo acceso a todos los elementos de juicio que pueden favorecer que puedan ejercer sus funciones. El Tribunal Supremo ha seguido una jurisprudencia constante en esta materia sobre la nulidad de los asuntos que se tratan no comprendidos en el orden del día. Hay una sentencia de Canalla de 1906 que señalaba ya que los acuerdos que se toman en las sesiones deben ser expresando en la convocatoria los asuntos de que haya de tratarse, siendo nulos los que se adopten faltando a tales normas. Otra, por ejemplo, de 1982, que he recogido también ayer, dice la regla de que solo se puedan tratar asuntos incluidos en el orden del día atiende no solo a una mera formalidad, sino fundamentalmente a garantizar el interés y certeza de la voluntad de los miembros de la corporación que han de tomar los acuerdos que les competen. Este es el criterio de Secretaría y la Alcaldía que resuelva lo que estime procedente. Ben, pois en atención ao criterio mantido pola Secretaría. Perdón. Sí. Sí, me gustaría solicitar unha cuestión de orde facendo referencia ao mesmo artigo 51 do Regulamento Orgánico Municipal. Un momento, señora García, estou falando, vou resolver e despois plantexa a cuestión de orde que considere oportuna. Decía que, dado que a Presidencia lle corresponde a resolución sobre este asunto para evitar duplicidades innecesarias, fago meus íntegramente os argumentos esgrimidos pola Secretaría Xeral do Pleno e, polo tanto, resolvo inadmitir a trámite a enmenda sen ulterior debate coa Presidencia sobre este punto e pasando ao debate entre os distintos grupos. Sí, o que quería dicir é que temos outra emenda que nos gustaría presentar antes de que se inicie a deliberación, porque se ven, non compartimos os criterios que se expuxeron e non os compartimos porque nos vivimos outras situacións nas que as emendas se presentaban in boche neste pleno, modificaban os orzamentos, deixaban orzamentos descuadrados, sen informe ni tramitación xurídica. Nos vivimos outras situacións e siguen estando presentes neste pleno. Nos gustaría presentar unha emenda que o que tenta é limitarse aos polígonos recollidos na Ría do Burgo, na API da Ría do Burgo e instar ao Goberno municipal a abordar ulteriores traballos nos vindeiros plenos. Creo que iso é unha adaptación a uns criterios que nós non compartimos, pero que tentamos recoller desta maneira. Se lle parece ben, lle pediría algún ordenanza que reparta a emenda á Presidencia, ao señor secretario. Agarde un momento antes de repartila, imos decidir sobre a súa admisión ou non e as directrices as ordenanzas as dá tamén a Presidencia. Señor secretario, solicito criterios xurídicos sobre a admisión ou non. El criterio es el mismo, es decir, si se introducen nuevos ámbitos que no figuran en el orden del día, no puede admitirse porque no figuran.
me da igual que sea de un área o de outro, en el orden del día figuran específicamente, me parece que son 6 al revés. Si hai 3 más, no figuran en el orden del día. Ben, pois atendendo o criterio, novamente, silencio, garden silencio, por favor, escoiten, escoiten. Poden intervir no pleno as veces que queiran, cando consideren oportuno, poden plantexar cuestións de orde, poden interrumpir, pero, por favor, levanten a man, pidan a palabra. Eu voulles dar sempre a palabra, pero non interrumpan a presidencia mesmo cando estou resolvendo un asunto destas características. Doulles a palabra ás veces que faga falta. Ben, dicía, en atención á solicitude formulada pola señora voceira da Marea Atlántica, teño que resolver novamente sobre a admisión ou non desa enmenda que se quere presentar. Fago meus os argumentos esgrimidos pola Secretaría Xeral do Pleno ao efecto novamente de evitar duplicidades innecesarias e resolvo inadmitir a trámite a enmenda toda vez que non garda relación coa orde do día, co asunto do que se está a tratar, existindo outros mecanismos previstos para a súa introdución, como pode ser vía moción, vía proposición e todos aqueles que están recollidos, entendendo que con estas decisións non se causa en ningún caso indefensión a ninguén. Queren polo Partido Popular solicitar a palabra? Pedía a palabra a señora Gallego. No, nada. Antes no, bueno, pues igual una cuestión de orden, pues sí, pero simplemente era porque se está sentando un precedente. Ahora debería darle otros 3 minutos para que explique esta enmienda, según el criterio. Efectivamente. Entonces no acabamos, Vamos a ver. A ver, señora Gallego, miren, agarden un momento, de verdad, que estou infinitamente agradecida pola xenerosidade que amosan os concelleiros e concelleiras da oposición nas labores de asistencia á presidencia. De verdad, que lles agradezo moitísimo que poñan a súa experiencia corporativa a disposición da presidencia, infinitamente agradecida. Pero, polo de agora, o debate o dirixo eu e cando preciso asistencia legal e xurídica a solicito da Secretaría Xeral do Pleno. Si algún día, de verdade, señora Gallego, véxome agobiada, a chamo, tranquila, pero neste momento non necesito asistencia. Estou a inadmitir a enmenda sen ulterior debate coa presidencia da corporación. Dígame, outra cuestión de orde, sin artigo nin nada. Ahora es por alusiones, porque vamos a ver, yo creo que nosotros manifestamos colaboración y lo que sea. Un poquito prepotente, ha sonado un poco soberbio lo que está diciendo. No voy a darle asistencia jurídica porque la tiene de los técnicos municipales mejor que la mía. Pero sí llevo 9 años en este salón de plenos y esto es la primera vez que sucede. Esto es la primera vez que sucede. Igual que ayer, el otro día en la Junta de Portavoces, yo no estaba de acuerdo con María García y le di la razón. Hoy no se la puedo dar, porque está sentando un precedente. Yo es lo que estoy diciendo. Después no vengan con que se presentan enmiendas a los asuntos y se toma la palabra o se pide la palabra. Hoy nos deja hablar a todos todo el tiempo que queramos y otros días no podemos hablar. Yo simplemente es eso y creo que es cuestión de orden, porque por supuesto que la alcaldesa tiene la facultad de dirigir y de organizar el pleno, solo faltaba. Pero yo simplemente advierto que se está sentando un precedente con esto, para inadmitirlo además. Moitas grazas, señora Gallego. Pasamos ao debate. Vamos entendendo, perdón, que non se poden debater as propostas que estamos presentando por un criterio que non consideramos obxectivo e nos imos ausentar do pleno durante este asunto. Moi ben, pois están autorizados os 5 concelleiros a ausentarse, teñen que sair por a porta principal. Moitas grazas. Iniciamos o debate polo Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera ou señora Beira. Señora Beira, 5 minutos. Sí, en primeiro lugar, señora alcaldesa, aínda que xa tomou a decisión, non me parece adecuado, e así o teño que manifestar, que non nos permitan, cando menos os grupos municipais da oposición, poder ler e estudar a emenda anunciada pola Marea Atlántica neste último momento. É dicir, polo menos poder estudala, polo menos poder vela. Eu non sei se a alcaldía ou a secretaría puido ver esa última emenda que se anunciaba e se realmente incluía eses polígonos aos que facía referencia a Secretaría. Nos, desde logo, esa emenda non a puidemos ver e si nos tería gustado, polo menos para posicionarnos de alguna maneira, pois poder argumentar sobre ela. E, ademais, bueno,
evidentemente, os asuntos de pleno se poden enmendar. Entendo perfectamente o informe do secretario. O que pasa que creo que hai liñas moi delgadas e que, bueno, pois eu creo que se debería de favorecer máis o debate. En todo caso, canto a este asunto da suspensión cautelar da tramitación de planeamento e desenvolvemento, instrumentos de distribución, urbanización e licenzas no ámbito da API da Ría do Burgo, para comezar, quixera sinalar que o Grupo Municipal do BNG imos votar a favor desta proposta, que ten como obxectivo modificar o pexón coa finalidade de protexer o bordo marítimo. En segundo lugar, ou en primeiro lugar, imos votar a favor porque non en poucas ocasións temos proposto usos distintos aos que recolle o propio planeamento, que propón un uso residencial absolutamente agresivo co bordo litoral, coa protección da paisaxe, e é contrario á legislación actual de protección da costa, o Plan de Ordenación do Litoral, a todas as estrategias contra o cambio climático do Estado e tamén do Concello, e os propios Obxectivos de Desenvolvemento Sustentável da ONU, tal e como recolle o informe que traemos hoxe a pleno e figura no expediente que traemos hoxe a pleno. Aínda recentemente temos proposto que onde están situados os asteleiros Baliñas se considere a ubicación ali dunha instalación municipal para a práctica de deportes náuticos, mas unha modificación de todo ese bordo litoral pode axudar tamén á conectividade da cidade polo bordo do mar por modos de transporte máis brandos, fundamentalmente a pé e en bicicleta. Cómprolles toda a argumentación, entre outras cousas, toda a argumentación que figura no propio expediente, entre outras cousas porque esa mesma argumentación e eses mesmos plans aos que alude agora o Goberno Municipal e todos os obxectivos de desenvolvemento sostible e a legislación que argumenta o Goberno local, nos creemos que tamén é aplicable ao caso de Lavañou. Esa foi a que empregamos, ademais, nas nosas alegacións o documento ambiental estratégico que estivo até aí ben pouco a exposición pública, onde aínda estando nunha situación xurídico-administrativa diferente, creemos que tamén, en base a esa mesma argumentación, se poden artellar alternativas cos mesmos motivos que neste caso. E tamén, malia que hai unha situación administrativa e de propiedade do solo que é absolutamente distinta que para o caso que é o do caso do Porto, xa que neste caso nos consideramos que se debe de arbitrar unha solución para liberar a autoridade portuaria da débeda contraída pola construción do porto exterior e, polo tanto, librar os terreos do actual porto da presión que teñen en riba para liberarse, para venderse e, polo tanto, para xerar plusvalías a través dunha creación dun consorcio, como na que hoxe incidirá o meu compañeiro Francisco Jorquera, consideramos que é importante non entender o porto e a área de planeamento integrado da que hoxe estamos a falar como cuestións alleas entre sí. A solución urbanística para un espazo e para outro ha de ser necesariamente coherente. É obvio que estas tres zonas do noso territorio, xunto co Portiño, teñen unha presión urbanística enorme, mas nós entendemos desde o BNG que é preciso facer valer os instrumentos, as estrategias, as legislacións e os plans existentes de loita contra o cambio climático e de adaptación das cidades aos efectos das modificacións do clima, máis nunha cidade como a nosa, que está situada nunha península e que tanto lle ten gañado ao mar. Nos consideramos que é a nosa obriga. E para rematar, gustaríame parabenizar a Asociación de Veciños dos Castros por poñeren o foco sempre neste asunto, por non cesaren tampouco en reivindicar unha solución que protexa a paisaxe e o bordo marítimo. Grazas, señora Beira. Polo Grupo Popular, señor Fernández Prado. Gracias, alcaldesa. Buenos días. Como acabamos de escuchar, vuelve a este pleno después de unos años la suspensión de licencias en la zona de las lluvias. Ya se tramitó un expediente similar en el año 2007
y con los mismos objetivos que venían en este. También lo había hecho un gobierno socialista en aquel momento. En aquel momento era para exactamente lo mismo que se dice ahora, proteger paisajísticamente y ambientalmente la Guía del Burgo. Parece que en aquel tuvo poco éxito porque lo vuelven a traer, a ver si esta vez tenemos más suerte y lo hacemos mejor. Como decía, pues esta modificación y posterior esta suspensión de licencias y comienzo de la suspensión de la modificación, que así dice el expediente, que ya nos avanza que durará más de este mandato, se había incorporado tal cual al plan vigente del 2013, porque como un área de planeamiento incorporado, como se contó, porque no se habían cumplido los trámites legales de planeamiento y se modificaron las cosas que se podían modificar, como incorporar elementos al catálogo de patrimonio, y ya se hablaba y se matizó que crear un corredor verde a modo de paseo más blando que lo que venía siendo las otras zonas, pero ya decía fuera del dominio público y en esa zona de servidumbre, porque ya estaba planteado ese corredor verde. De esta suspensión, pues de verdad el fondo y las verdaderas intenciones de esta medida, pues no las conocemos, ni qué se quiere hacer más allá de la suspensión. Porque 18 meses después de llegar al Gobierno, creo que hubo tiempo de sobra para que tuviéramos aquí o bien un documento de inicio de la modificación puntual, que es un documento muy genérico, o un documento de modificación o de desarrollo del plan especial, que nos permitiese concretar la suspensión y los ámbitos de suspensión y que nos diese mayores certezas y no una suspensión genérica que además va a afectar a zonas que luego a lo mejor no sufren cambios. Están, creo, con esto, señora alcaldesa, entrando en la dinámica de la marea. La suspensión, la falta de seguridad para los inversores y para los agentes profesionales, mal camino para reactivar lo que paró la marea. Mal camino. Y más con los tiempos que vienen. Oleiros, gobernada por la izquierda, por un comunista, y Arteixo actualizaron los planes a la nueva ley de vivienda, dan seguridad jurídica y está recogiendo todas las inversiones que se escapan de la ciudad buscando esa seguridad y certeza. Oleiros incluso ha incorporado trabajo por las tardes para acelerar las licencias y está recogiendo toda esa inseguridad que estamos generando en La Coruña con decisiones como esta suspensión. Y ya hemos visto en náutica a los caminos que nos lleva. Por eso, mal el camino de la marea, esperemos que no sigan en esa línea. Por otra parte, creo que por lo del paseo marítimo, aunque creemos que es una disculpa porque el paseo marítimo se puede hacer con el planeamiento actual, y dentro con Costas, dentro de la Dirección General de Costas, tiene los mecanismos legales, además, también para hacerlo. Creemos que debe haber detrás, pues la idea de parar, eliminar o reordenar alguno de estos desarrollos. No lo aclaran en concreto más que una suspensión previa cautelar y, por lo tanto, no podemos opinar de lo que se quiere hacer. Pero sí que nos preocupa que vemos el gobierno socialista que gobierna como si tuviera mayoría absoluta. E incluso no solo en estos actos de falta de diálogo y de no traer, como acabamos de ver, veo que tampoco han traído, este documento a partir del siguiente paso necesita 14 votos en este pleno. No veo grandes acuerdos ni en este ni en otros de los que hablamos, ni en Labañou ni en otros. No veo acuerdos, no veo los 14 votos por ahora en ninguno de los temas urbanísticos que los necesitan. Creo que el diálogo que les hemos ofrecido en los grandes temas de ciudad necesita un mínimo por parte de la alcaldesa y necesita un mínimo de diálogo y un mínimo por parte del Gobierno socialista. La alcaldesa ni ha descolgado el teléfono para pedirnos un apoyo en este o en otros de los temas que necesitan 14 votos. Nosotros estamos dispuestos a seguir ayudando, pero no podemos dar un documento en blanco, y menos con los tonos con los que acabamos de oír. Señora alcaldesa, veremos a lo largo del pleno y lo traeremos en otras cosas. No dialogan ni con los vecinos, ni con los colectivos, ni, como vemos, tampoco con los grupos municipales que le pueden dar la mayoría en este pleno. Creemos que deberían dialogar más, tener más participación, más transparencia en los expedientes urbanísticos, que nos cuenten, no solo una suspensión, qué tienen previsto, qué quieren hacer. 18 meses creo que da para poder dar ese documento de inicio. Y nosotros seguimos dispuestos a apoyar en los grandes temas de ciudad, pero pedimos un mínimo de diálogo, de transparencia y de información.
Nada más y muchas gracias en este primer turno. Moitas grazas, señor Fernández Prado. Señor Díaz Villoslada. Sí, gracias, señora alcaldesa. Vou seguir un pouco a orde, lóxicamente, de intervención dos grupos. E sabemos o que lle interesa a Marea Atlántica, a protección do borde litoral da cidade de Ría do Burgo. Este é o que lle interesa. Non está no pleno, como non prospera a súa emenda, retíranse do debate e non queren escoitar os demais grupos, xa non digo goberno, sino os demais grupos municipais legítimamente aquí presentes. Isto que lle interesa a Marea Atlántica, máis alá dos seus postulados, realmente a protección, neste caso, do borde da ría. Tamén é certo que non contaban co concelleiro que ata agora formaba parte do seu grupo, señor Varela, co que poderíamos, supoño, que dialogar máis a fondo, con máis coñecemento de causa. E chamame a atención, e eu diriximo a Marea Atlántica como se estiveran aquí, porque son eles os que deciden retirarse, pero siguen presentes aquí os seus escanos. Chamame a atención tanta preocupación polo borde litoral da cidade, porque nin no Portiño, nin en Labañou, nin no Plan Especial da Torre, nin en Mastranza, nin espacios portuarios, nin, por suposto, na Ría do Burgo, tomaron ningunha decisión de protección do borde litoral da cidade. Ningunha. E veñen aquí ahora a rasgarse as vestiduras. E piden, ademais, nunha emenda que trata de furtar este debate a protección de todo o borde litoral. Menos mal que non piden de todo o arco ártabro. Eu creo, o temos indicado máis dunha ocasión, e non me apetece, de verdade, que non me apetece entrar en este tipo de consideracións, pero que con dogmatismos resulta moi difícil ser quen de tratar de entender a realidade. E, polo tanto, se non se entende a realidade con actitudes dogmáticas, é imposible buscar solucións. Estes días, supoño que como tanta xente, estou a ler as 21 leccións para o século XXI de Harari. Curiosamente, ao fío deste debate, leía nunha desas leccións, das 21 leccións para este século XXI, algo que creo que é acaído cando se sinala polo profesor Harari como a marca das ideoloxías dogmáticas é que, debido á súa excesiva confianza en sí mesmas, prometen o imposible de forma rutinaria. E esta parece ser a marca de Marea Atlántica, sinto dicilo, que non foi seguida, por certo, pola maioría electoral desta cidade, que amenaza, non sei se con desfacerse ou non, de seguir por estes derroteros. A verdade é que é absolutamente frustrante, vou non deixar aquí en frustrante, ver como a Marea Atlántica, coa excusa da Agra das Percebeiras, non sei se entonando un mea culpa, retírase do debate do Pleno para a protección precisamente da fachada litoral no ámbito e na beira da Ría do Burgo. Mais brevemente, e con toda a consideración que merecen os grupos aquí presentes. Señora Beira, agradecemos, por suposto, a coherencia do Bloque Nacionalista Galego en esa efectiva protección da Ría do Burgo, nesta parte do litoral da cidade, que, como decía en algunha ocasión, non pode seguir sendo a espalda da cidade, aínda que ten equipamentos importantes. Pero é certo tamén, entendendo o seu voto afirmativo crítico, que non, e o direi agora ou despois, non é absolutamente predicable os parámetros de revisión que estamos a facer para pedir a suspensión cautelar en este ámbito ao ámbito do Plan Especial da Agra das Percebeiras. En termos técnicos xurídicos, porque se non respetamos os términos técnicos xurídicos, sí que realmente estaríamos facendo brindis ao sol ou tratando de xestionar a vida pública da cidade desde o dogmatismo, como decía antes. É certo tamén hai que recoñecer o intenso traballo da Asociación de Veciños dos Castros nesta protección, e en ese sentido creo que todos coincidimos,
Pero, insisto, non é predicable no ámbito do Plan Especial de Percebeiras que procede da aplicación directa do propio Plan Xeral de 2013 os parámetros cos que nos permiten levar adiante esta suspensión cautelar e correlativamente á modificación puntual do Plan Xeral en este ámbito. Señor Fernández Prado, nos podemos levar preto de 17, 18 meses en presentar esta proposta que eu creo que é importante, é valiente, é decidida e, ademais, está en liña cos novos parámetros ambientais. E vou rematando, señora alcaldesa, pero vostedes tiveron 4 anos de goberno desde a aprobación do Plan Xeral en 2013 para facer algo. Tiveron 4 anos e non presentaron un documento de protección. Entrar en ese debate de se estamos afastando a posibles inversores, eu creo que non é a mellor dos argumentarios. Non sei, pode ser que estemos encontrando o punto de equilibrio, porque se uns retiranse deste pleno porque non facemos nada e outros entenden que estamos afastando os inversores, eu creo que estamos igual encontrando ese punto de equilibrio. Dixemos desde o principio deste mandato que temos claro aqueles ámbitos a colmatar na cidade e temos claros aqueles ámbitos onde temos que incluir maiores políticas de protección. En todo caso, remato aquí e continuaré na última quenda. Gracias. Grazas, señor Díaz Villoslada. Pasamos xa á última quenda de 3 minutos. Señora Beira, polo Bloque Nacionalista Galego. Ben, evidentemente, na miña intervención xa falei de que non estaban na mesma situación xurídico-administrativa, pero desde logo seguimos mantendo en que é necesario estudar algunha alternativa para o desenvolvemento das percebeiras e seguimos manténdonos na nosa idea, independentemente, evidentemente, desta cuestión da suspensión das licenzas na API Ría do Burgo. A respecto da cuestión de colmatar a cidade, quería aproveitar que sacou a colación este argumento o concelleiro para solicitarlle que, se realmente o que se quere é colmatar a cidade, hai un montón, unha chea de soares na nosa cidade en mal estado, de edificios en rematar, de esqueletes, que non só afean estéticamente os barrios, senón que son auténticos problemas ás veces de convivencia, ás veces de suciedade e demais, onde realmente sería verdadeiramente útil colmatar a cidade, non se estaría destruindo ningún espazo verde, ao contrario, estaríase favorecendo a colmatación da cidade verdadeiramente e tamén sería unha maneira de dinamizar a rehabilitación neses soares abandonados, neses esqueletes ou noutros tantos edificios que non son esqueletes nin son soares abandonados, sino que son edificios que están absolutamente caendo por anacos. Por lo tanto, é precisa na nosa cidade unha política de rehabilitación que sexa máis incisiva e que si abonde na colmatación da cidade. Nós non compartimos con que as percebeiras sexa colmatar a cidade. Sabeo ben o concelleiro e quería tamén argumentalo neste salón de plenos. Moitas grazas, señora Beira. Señor Fernández Prados, 3 últimos minutos. Gracias de novo, alcaldesa. Moi brevemente, para posicionarnos, pero antes un comentario que non puedo resistirme a hacerlo y tiene que perdonarme. Yo sé que a la señora Beira no le gusta escucharlo, pero creo que hay que recordarlo para que, cada uno también aguante sus velas. El plan de 2013, tanto en esto como el de las percebeiras, este plan, como está aprobado, se aprobó, ya digo, en el 2008, no solo por los socialistas, pero en el 2009, el plan general, con el mismo volumen en percebeiras, con el mismo volumen, se aprobó con el voto del Bloque Nacionalista Galego. Y el mismo documento, luego me lo contestará en la siguiente, no se preocupe, y el mismo documento que recibimos en una caja preparada para la aprobación definitiva, recogía con los votos del PSOE y el BNG el mismo documento, el mismo volumen sobre rasante en percebeiras y lo mismo aquí construido. Para recordar las cosas, quiero decir que para lo bueno y para lo malo, exactamente lo mismo. Y
creo que ninguno de los del litoral, creo que incluso poder decir que no se subió electricidad en ningún punto del plan, pero los del litoral, estos seguro. En cualquier caso, nosotros nos abstendremos, porque, como le decía, no conocemos a qué tiene que ver esta suspensión. Parece que tampoco tienen muy buenas relaciones con los que le votaron, sus socios de investidura, y son los que también les ayudan a gobernar en Madrid, pero más allá de esas dificultades, yo les vuelvo a ofrecer una mano abierta para tratar los temas importantes de ciudad, a los que seguimos sin tener llamadas ni contestación. En cualquier caso, como les decía, señor Villoslada nos decía, permítame también comentar, dice, oiga, no hicieron nada en este ámbito. El plan se aprueba en diciembre del 13. Tiene que incorporar, lo decía antes, el plan que aprobaron ustedes, los socialistas, en el 2008, por un imperativo legal, por los plazos de planeamiento, y por eso no se podía modificar nada. Y hubo luego un año de posible desarrollo. Un año, pero modificar no se podía porque si no lo hubiésemos modificado en el 13, pero por eso hubo que incorporarlo con un API por los compromisos legales. En cualquier caso, como le decía antes, esperamos que en esta ocasión tengan más suerte en la ordenación. Nosotros, si el día que la conozcamos, el día que sepamos lo que quieren hacer ahí, nos posicionaremos, pues mientras tanto mantenemos una abstención prudente porque no conocemos y ya digo, no nos gusta esta deriva y estos mensajes que se mandan sin concretar en qué se quiere cambiar y por qué y para quién. Nada más y muchas gracias. Grazas, señor Fernández Prado. Señor Villoslada, para pechar o debate. Sí, eu non quería tapar, ou igual outros grupos, ou outro grupo, sí, o debate da Ría do Burgo coas percebeiras. Prefiro que non se tape, sino que afrontemos realmente o ámbito do que estamos a traballar. E non vou profundizar moito. Señor Martí Fernández Prado sabe que a proposta de 2009 de Plan Xeral tiña menos edificabilidade. Sí, tiña. Documentaremos. Está documentado. Tiña menos edificabilidade. Por outra parte, evidentemente, nos con esta suspensión cautelar abordaremos unha modificación puntual, evidentemente importantísima, na que traballaremos, evidentemente, con todos os grupos para tratar de levála adiante. E antes, volvo un pouco para atrás, en Percebeiras, os criterios técnicos xurídicos non fan homologable a situación, evidentemente. Teño aquí dúas follas completas de xestións de solo por parte do Goberno municipal anterior no ámbito de Percebeiras. Quer dicir que nos seguimos traballando coas negociacións previas que estaban levadas a cabo. En todo caso, estamos, e insisto no debate da moción do pleno pasado, no inicio de trámite ambiental. En ese inicio de trámite ambiental acaba de pecharse o trámite de alegacións, estudaremos as alegacións que se presenten por parte dos grupos, dos asentes públicos e privados que recibamos e estudaremos de unha forma principal as aportacións que nos envíe, evidentemente, a Xunta de Galicia. Estamos, insisto, no inicio de trámite ambiental nas Percebeiras para poder tratar de mellorar ese ámbito, pero insisto tamén que non estamos nunha situación extrapolable ou que se poda predicar do ámbito da Ría do Burgo, na que sí que traballaremos nunha importante modificación puntual porque vai formar parte do futuro da cidade, igual que a revisión que se ten que facer dos espacios portuarios interiores ou igual que o próximo inicio da dragaxe da Ría do Burgo. Estamos falando de un montón de actuacións que inciden no bordo litoral que teñen o seu propio tratamento diferenciado, eso é certo, porque hai actividades portuarias que van ter que seguir nos espacios portuarios, pero en ese sentido, sendo ámbitos do litoral distintos, temos que facer tamén tratamentos urbanísticos distintos sin perder de vista unha visión máis global. Eu, en definitiva, para pechar esta quenda final, agradecer unha vez máis o apoio do Bloque Nacionalista Galego. Non teñan por parte do Partido Popular incertidumes en canto a que abordaremos unha modificación puntual ambiciosa para este ámbito, que teremos ocasión de poder falar con todos os grupos, se é que todos os grupos municipais se sentan a falar nesta salón de sesións do Pleno. Eu creo que é unha boa noticia tomar unha decisión destas características e, en ese sentido, incido unha vez máis en que trataremos
con humildade, pero con ambición, de levar adiante a mellor perspectiva de futuro para este novo bordo litoral que ten que ter a cidade cara a ría. Mais nada, gracias. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Procedemos, polo tanto, xa rematado o debate á votación deste punto. Votos a favor do mesmo. Moitas grazas. Votos en contra. Abstencións. Moitas grazas. Queda aprobado. Antes de seguir coa orde do día, quero públicamente e expresamente pedir disculpas á señora Gallego e a todo o Grupo Popular por si se me entendeu mal a miña anterior intervención. Non trataba de ser prepotente, creo que non o son, teño moitos defectos, trato de que ese non sexa un deles. En todo caso, si sonou así ou si vostede o sentiu así, pídolle expresamente disculpas. Todos somos humanos, eu tamén cometo erros, non se volverá a repetir. Sabe, señora Gallego, que ademais de aprecio personal lle teño moito respeto como concelleira e moita admiración. Así que sinto moito se as miñas palabras foron mal interpretadas por vostede e estendo as desculpas ao seu grupo. Asunto número 12 da orde do día. Se retira este asunto da orde do día. Si lles parece, pasamos a enunciar a parte non resolutiva. Dado que son as 12:10, facemos a pausa para a ventilación. Señor secretario. Sí, parte non resolutiva, control e seguimento da xestión, ter coñecemento das resolucións da Xunta de Goberno Local desde o número 11.829, do 28 de setembro de 2020, e número 13.908, do 1 de novembro de 2020. E dos decretos da Alcaldía desde o número 6.311 de 28 de setembro de 2020 ao número 7.308 do 30 de outubro de 2020. En cumprimento do previsto no artigo 122.4h da Lei 7.1975 de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, a dación de conta para a toma de coñecemento antedita inclúe os decretos ditados pola Alcaldía relacionados coa crise provocada polo COVID-19. Sí, ben, pois iniciaríamos dentro de 10 minutos o debate das mocións, comezando o turno o Bloque Nacionalista Galego, e paramos neste momento para ventilar o Salón de Plenos 10 minutos. Moitas grazas.